¿Qué tal? Bueno, estamos todos, casi todos. A ver, que no sé qué. Bueno, pues, como, sí. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e un luz máis, como corresponde logo da celebración da Xunta de Goberno correspondente a esta semana. Vimos dar conta, comparecemos para dar conta dos acordos, dos principais acordos adoptados durante a mesma. Unha Xunta de Goberno que ven marcada por tres grandes eixos, sin dúda, que, por un lado, o reforzo das políticas de benestar, con un incremento do 50% das axudas para adaptación de vivendas de maiores, un programa que foi iniciado ano pasado con carácter novedoso, que para maiores de 65 anos, e que a verdade é que tuvo unha acollida moi boa, atenderonse o 100% das solicitudes, e a verdade é que este ano nos animou a continuar por esa senda e a incrementar, como logo direi, o 50% a súa dotación, co ánimo de mellorar a prestación, co ánimo de chegar a máis xente e chegar a mellores condicións. Por outro lado, tamén o impulso ao deporte da provincia, que saben que é unha das actuacións estratégicas que leva a cabo a Deputación. Tanto vimos na modificación de crédito como se facían unha importante achega para obras de infraestructuras deportivas en toda a provincia, que case chegaba aos 2 millóns de euros, e, por suposto, en todo o que é deporte base, en todo o que son as axudas a clubes e deportistas individuales, en este caso, pois que a convocatoria das xa quizás emblemáticas copas da Deputación nas súas distintas modalidades. E por último, nesta introducción, facer referencia ao apoio ao tecido social, sobre todo no asociacionismo. A semana pasada aprobamos a convocatoria de axudas a asociacións de veciños, unha liña de axudas a asociacións de veciños que está en marcha, e agora o que facemos é a cooperación precisamente ás agrupacións ou federacións de asociacións veciñais para que lle podan prestar servicios ás asociacións de veciños e podan organizarse e reivindicar mellor as necesidades destes colectivos. Por lo tanto, estamos ante unha nova mostra de compromiso da Deputación ca provincia, e sobre todo, ca proximidade aos veciños, ás entidades sociales, deportivas, e sobre todo con unha mellora de calidade de vida do rural. Por suposto, tamén hai acordos de cooperación con concellos, neste caso non son os máis importantes, xa saben que isto vai en función da tramitación dos expedientes, pero, como sempre, tamén hai acordos, obviamente, para mellorar a prestación de servicios e as infraestructuras dos concellos. Vamos a comenzar logo a desenvolver rapidamente estas liñas que acabo de indicar, empezando por o asunto que consideramos máis relevante da sesión, que é a aprobación das bases dunha nova convocatoria de axudas para a adaptación de vivendas dirixidas a persoas maiores de 65 anos e que consta cun orzamento de 150.000 euros. Unha liña que iniciábamos o ano pasado, unha liña das moitas liñas novidosas que levamos feito durante este mandato. Tamén esta é unha que iniciamos o ano pasado, estamos diante da segunda edición, unha liña que consolidamos por segundo ano consecutivo tras a excelente acollida da primeira convocatoria, unha primeira convocatoria na que se atenderon o 100% das solicitudes, da que se beneficiaron 55 persoas en 35 concellos da nosa provincia, e na que se movilizaron os 100.000 euros previstos. Este ano damos un paso máis. Dun lado, incrementamos o orzamento nun 50%, pasando de 100.000 a 150.000 euros, pero máis alá do incremento hai unha idea moi clara. O que buscamos con esta e con outras medidas que levamos a cabo, tamén a mellora do SAF, que tamén publicamos a semana pasada, e outras moitas medidas, é que as persoas queren envellecer nas súas casas, no seu entorno, no seu pobo.
E isto tampouco é unha cuestión, non solamente é unha cuestión material, para veces, oye, pois se podes ou non pagar unha residencia, é unha cuestión de identidade, é unha cuestión de seguridade, é unha cuestión, en definitiva, de que a xente quere seguir mantendo eses vínculos familiares e sociales, e por tanto, nós temos desde as administracións que, cada un no ámbito das súas competencias e das súas posibilidades, facer que isto sea así. Por eso, esta é unha liña que non é unha liña que sea este dotada dunha cantidade importante, pero que a veces chega pois justamente a puntos onde non chegan outras liñas, pois facer pequenas obras de accesibilidade, comprar unha grúa, comprar calquera outro aparato que necesite para ter autonomía, estar na casa, efectivamente, pois eso lle vai a facilitar, pois probablemente continuar na súa vivenda e non ter, ou por menos un tempo, na súa vivenda, non ter que irse para outro lugar onde esa autonomía se ve mermada. Entonces, con estas melloras, con estas compras, o que se fai, sin dúbida ninguna, é facilitarlle a ella e a súa familia. Son, por tanto, actuacións concretas, non? Melloras de accesibilidade, por exemplo, sustitución de bañeiras por duchas, adaptacións de baño, adaptacións para facilitar a mobilidade dentro da vivenda, adecuación das instalacións básicas, ou adquisición de equipamento técnico, como refería antes, como camas articuladas, cadeiras especiais ou sistemas de apoio, algo que, bueno, pues que efectivamente o mellor de non o ter, suporía pois irnos antes para unha residencia. As axudas poden cubrir hasta o 100% do custo, cun máximo de 2.500 euros por persoa, e o ano pasado eran 2.000, este ano pasamos a 2.500, e están dirixidas para maiores de 65 anos de todos os concellos da provincia, a Casa Capital, todos os concellos de menos de 20.000 habitantes. E trátase para agilizar dunha concurrencia non competitiva, é dicir, se vai a otorgar por orden de entrada das solicitudes ata agotamento do crédito, non? Para que realmente a resolución sea inmediata, non? Creemos que a tenor do ano pasado que atendemos a todos e incrementamos un 50%, vamos poder incrementar a práctica totalidade das solicitudes, e por eso establecemos este sistema de tramitación, que é un sistema que efectivamente pues, nos permite axilizar moitísimo a súa resolución. O obxectivo, como decíamos, non é outro que as persoas permanezcan o maior tempo posible na súa casa, no seu pobo, ca súa xente, e non teñan que marcharse a outros lugares, efectivamente, onde son excelentemente tratados, pero que xa non son a súa casa e a súa familia. Bueno, noutro orden de cousas, pasamos ao ámbito deportivo, as Copas de Deputación 2026, unha iniciativa que vertebra toda a provincia, que chega a múltiples, a casi todas as disciplinas deportivas. Sempre pensamos na Copa de Deputación, a de fútbol, na do Couto, agora xa masculina e femenina tamén, desde hai xa 2 anos, esta sería a terceira edición da femenina no Couto, non? Pero hai moito máis, vai moitísimo máis alá, porque de feito concedemos un total de 28 axudas para disciplinas distintas diferentes, para disciplinas diferentes, cun investimento que prácticamente 90.000 euros, non? Non houve alegacións no proceso, o cual estamos nunha tramitación sólida e transparente, e as axudas, pois, abranguen disciplinas como atletismo, natación, voleibol, ciclismo, tenis, outras como kung fu, kickboxing, escalada, halterofilia, en fin, incluso disciplinas emerxentes como gusú, salvamento acuático, vela ou esquí náutico. É dicir, que abranguen prácticamente a todas, fomentamos a práctica do deporte, a competición chega a todos os puntos da provincia, porque ao final, como son disciplinas tan variadas, pois se fan en casi todos os puntos da provincia, e por tanto, pois eso demóstranos que esa diversidade e ese dinamismo do deporte na provincia de Ourense. A idea é eso, levar competicións a todo o territorio, non só facelas na capital, dinamizar os concellos e fomentar, bueno, pues, como son os valores que se fomentan no ámbito deportivo, o esforzo, o respeto e o traballo en equipo. Sin duda son unhas ferramentas importantes para a cohesión social e para a promoción do talento deportivo ourensán.
Logo rematamos prácticamente con algunhas cuestións sobre cooperación municipal. Eso é o que facemos diariamente e o que outro día no pleno, como recordarán, tuvo un episodio máis dos vos que creo que leva tido a cooperación municipal neste mandato que leva suposto a mobilización de tantísimos millóns de euros, de máis de 100 millóns de euros, efectivamente, para axudas directas a concellos, para a elaboración das súas, para a realización das súas obras de elaboración dos seus programas, dos diferentes programas. E, bueno, esa é a nosa liña central, sin duda, ese é o noso objetivo fundamental. Neste caso, os acordos que se adoptaron na Xunta de Goberno fan referencia a diversas peticións dos concellos para modificar a súa proposta inicial de plan de cooperación. Ese plan de cooperación que recordan este ano ascendeu en orzamentos a 19 millóns, que logo foi incrementado na modificación en 2 millóns máis con criterios obxectivos, cos criterios do Cooperou, é dicir, foron realmente este ano o Cooperou foron 21 millóns de euros despois da modificación do Benres, ademais de todo o resto que se aprobou con outros criterios de poboación e con outros criterios de necesidades, e que, bueno, que superan, evidentemente, superan os 30 millóns de euros este ano, non? Bueno, atendemos diversas peticións de modificación, porque unha das cousas boas que ten o Plan Cooperou é que é moi flexible. En un momento determinado, a veces ocurre, e iso permítame que fale da miña experiencia de alcalde, que tú a veces metes algunha obra, algunha actuación que logo ben atendida, porque naquele momento non o ter garantizado, e logo ven a través de outra convocatoria, pode ser, unha eficiencia enerxética que despois che sacan por a vía da Xunta e consigues por a vía da Xunta. Bueno, o que podes facer, evidentemente, é pedir a exclusión desta obra do plan neste caso do plan Cooperou, que é tremendamente flexible, e xa que tela feita por esa vía, meter outra ou outro servicio. É tremendamente flexible, e iso é unha das grandes éxitos deste plan. Permite, por lo tanto, garantizar realmente que as necesidades do Concello se cubran e estén, ademais, vivas. Vedes que cada vez que temos unha Xunta de Goberno traemos modificacións dos planes de cooperación. Por eso, porque os concellos efectivamente necesitan adaptar realmente as súas decisións ao cambio de circunstancias. E rematamos con unha serie de axudas directas, neste caso a Parada do Sil, a Viana do Bolo, a Xunqueira de Ambía, vale? E isto é claramente o que é o obxecto fundamental da Deputación. E remato ca última apartado, que é o tecido social, o que tamén cuidamos. Insisto, na pasada comparecencia anunciábamos a convocatoria das subvencións, as axudas para asociacións de veciños, e aquí o que facemos é para federacións ou agrupacións de asociacións de veciños. Nesta convocatoria o que facemos é resolvelas, xa dalas. Esta é unha resolución. Bueno, concedemos un total de 3 axudas, un investimento de 43.000 euros, non houbo ninguna alegación no proceso, o que volve a demostrar esa tramitación rigorosa e transparente, e as entidades beneficiarias foron a Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, a Agrupación Miño de Asociacións Veciñais Rural Periférica do Concello de Ourense, e a Federación Provincial de Asociacións Veciñais de Ourense, Limiar. Por lo tanto, estamos a falar de organizacións que son claves para o funcionamento asociativo desta provincia, especialmente tamén no rural, onde teñen menos medios, e, bueno, con eso contribuímos a que o movimento veciñal, que algún de nós nos apoyamos, vertebre socialmente o territorio, canaliza a participación dos cidadáns na vida diaria e sostén boa parte da actividade comunitaria. Estas axudas, en definitiva, permiten garantizar o funcionamento diario destas asociacións ou federacións, mantendo vivos os povos, e chegamos a toda a provincia. Bueno, remato xa como empecé, que esta Xunta de Goberno volve a reflectir con calidade o rumbo da Diputación. Neste caso, son máis recursos para as persoas maiores, máis apoio aos concellos, máis impulso ao deporte e, por suposto, ao tecido social, que isto obedece claramente á idea central que ten esta Diputación, que é que vivir en Ourense, especialmente no rural, que tantas veces se denosta ou non sexa sinónimo de atraso, non sexa sinónimo de falta de oportunidades, senón xustamente de calidade de vida,
por eso facemos este tipo de medidas de calidade de vida e, sobre todo, tamén de oportunidades e, máis importante, dignidade, en definitiva, que a calidade de vida, as oportunidades fagan que vivir tamén no rural teña a mesma dignidade, o mesmo valor que vivir en zonas máis urbanas, e iso é unha esencial na nosa provincia e é o que queremos apoiar desde a Diputación. Estes foron os principais acordos. Moitas gracias e a disposición. Nade. Se non hai da Xunta de Goberno, bueno, senón que pregunten despois os compañeiros. Eu quería preguntar polo iniciou o Concello a tramitación dos orzamentos para o ano 2026. Non sei se tivo oportunidade de analizalo, se pode dar unha valoración e que disposición ao diálogo terá o PP para facilitar estas contas. Bueno, pois efectivamente eu tive a noticia o venres, eu non analicei en profundidade, me mandaron algunhas pequenos resumen os compañeiros do grupo municipal. Os orzamentos, bueno, vamos a empezar hoxe empezamos a ter noticias efectivamente destes orzamentos e bueno, pois eu recordan que vostedes estuveron, parte deles estuveron e os outros seguramente seguiron o pleno do pasado venres, en onde unha vez máis esta Diputación levou a cabo acordos moi importantes en materia económica. Concretamente mobilizamos 28 millóns de euros ou 22 millóns de euros, igual que habíamos mobilizado antes pois prácticamente 26, 28 en definitiva, e o fixemos en todos os casos sin ningún voto en contra, Eu creo que isto non é casualidade, isto xa se leva feito durante moitos... Eu creo que as modificacións ninguna tuvo ningún voto en contra nesta legislatura, neste mandato. E eu dicía aí, tamén lo dicía nunha intervención, nunha moción, porque isto non ocorre por casualidade. Se non chego ali e presento unha modificación de 22 millóns e me votan, me aceptan porque sí, non. Por isto vai precedido, porque cando un fai a modificación fala con todo o mundo, trata de atender as peticións sustanciales da xente, trata de chegar a acordos, e cando faz eso o resultado é que aprobas, e aprobas sin ningún voto en contra, insisto, que iso é moi importante, tendo en conta a variedade da composición daqui da Corporación Provincial. Bueno, por contra esta outra modalidade, pois un entérase por os periódicos, efectivamente, de que hai un proxecto de orzamentos que se acaba de presentar e que se vai a facer evidentemente, bueno, que se trasladaba hoxe a Xunta de Portavoces e que empeza un período de enmendas. Lógicamente, a nosa postura do Partido Popular sempre é a mesma, non é non por resposta, pero tampouco é un sí desde logo a calquera precio, ni moito menos. Obviamente non son os bons comenzos de tramitación, non yo nego, non me gusta. Lógicamente, se alguén presenta e presuntamente quere contar con o noso apoio, debería falar con nós. Lógicamente, unha vez que se presenten unilateralmente non se fala con nós de momento vamos a estudialos, velos e iremos aclarando a nosa postura, pero desde logo os inicios eu só podo dicir que non me gustan nada, porque evidentemente significa todo o contrario do que se fai nas administraciones que goberna o Partido Popular, donde sempre o diálogo, sobre todo en materia económica, é algo fundamental para chegar a acordos como así logramos. É difícil chegar a acordos desde a unilateralidade. Pois, relacionado coa pregunta, parte dese borrador tamén reflicte que vai haber unha intervención de facto no Concello de Ourense, sobre todo por ese famoso remanente que ninguén sabe a ciencia cierta a canto ascende. Non sei se quería facer unha valoración desa xestión económica e de que implica para o Concello de Ourense. Bueno, evidentemente, vamos a ver, o outro día se nos falaba a nós, ou se nos reprochaba por o responsable de Democracia Ourensana que nós tamén temos que facer un plan económico. Sí, efectivamente nos temos que facer un plan económico como calquera concello ou calquera administración que incumpla as reglas de gasto, pero incumplir as reglas de gasto é simplemente, pois, por exemplo, gastar máis do porcentaxe que che dan nas reglas, nunhas reglas que todo o mundo califica de absurdas e que nadie modifica, non será porque non se este pedindo desde institucións como a Diputación de Ourense e dende logo co seu presidente á cabeza, non? Porque consideramos que
a nosa alternativa outro día era, frente a poñer 48 millóns como puxemos a disposición do Ourense, a disposición de todas as entidades do Ourense, a disposición dos concellos do Ourense, axudando a provincia que tanto necesita e que tan bo é, bueno, a alternativa era, pois nada, cumplir estrictamente a regla de gasto, sin ningún problema de impago, aquí non hai nin problema de impago, nin hai ningún problema de débeda, non hai nada. Entonces, bueno, pues sí que nos puxemos a facer esa modificación porque entendemos que incumplir a regla de gasto, evidentemente, como ocurre con moitos concellos e moitas corporacións, neste caso estaba xustificada porque non pose en peligro a estabilidade da administración, da institución, e porque axuda e porque os beneficios son moi importantes. Que ocurre? Pois que efectivamente aquí hai outras cuestións. Aquí, no que sabemos, aquí hai varias, non é o mesmo caso, ni moito menos. Sabemos que Facenda leva 5 meses retraendo fondos ao Concello. Isto é unha cuestión que evidentemente non ocurre na Diputación ni ningún destes gobernos. Estamos a cerca de 14 millóns que aparecen bloqueados. Isto, ademais, parece que é a única cidade de España, ou así nos apuntan todas as informacións, que está nesta situación, non? Obviamente, isto significa que a xestión económica obviamente non é ortodoxa. Eu creo que non hai nada máis que ver, e insisto, eu creo que hai dous modelos que interesa contrastar. Nós estamos en minoría e a pesar de todo sacamos todos os orzamentos, sacamos todos os anos orzamentos e sacamos todos os anos as modificacións correspondientes, e xa digo, incluso no tema das modificacións sin ningún voto en contra, insisto, estamos en minoría. E, por outro lado, pois no outro lugar solamente se aprobaron uns orzamentos, neste caso no Concello, vemos noticias de retrasos de impagos de obras, de retencións por parte do Estado, de, bueno, estas informacións que salen de impagos a proveedores que poñen en peligro pois empresas, etc. Entonces, bueno, nós creemos que e agora vemos un proxecto de orzamentos que se presenta en minoría sin consensuar con nadie nin falar con nadie. Creo que son maneiras antagónicas de proceder e con resultados dispares, mentras que aquí hai unha ortodoxia de actuación e aquí todos os lunes comparecemos para dar conta de investimentos que xurden da aprobación dos presupostos, dos orzamentos e da aprobación das modificacións, pois noutros lugares ni se dá conta, que me parece esencial dar conta á opinión pública, a vostedes como representantes ou como fedatarios desta opinión pública, efectivamente, primeiro, dar conta do que faz e someterte a ese control, non? E, bueno, vemos que, pois nada, pois que aí se perden fondos estatais, mientras nos ganamos, por exemplo, moitísimo, como ven, anunciamos a semana pasada, por exemplo, esa nova subvención que conseguimos de Europa na comunidade Xurés de casi 3 millóns de euros, e que lideramos, tamén en materia de medio ambiente, que lle sumamos a todo conseguido, son 28 millóns de euros captados de fondos europeos, 28 millóns de euros sobre un presuposto de 110. Bueno, pues eu creo que eso significa que traballamos moito, traballamos ben, porque temos, fíxense ben, 110 millóns de euros de orzamento, sumamos de 48 millóns de euros en modificacións e captamos, entre o ano pasado e este ano, 28 millóns de euros de fondos europeos, co cual creo que somos unha administración útil e unha administración que xestiona ben efectivamente os recursos e influye no territorio. Frente a isto, pois outras administracións perden subvencións concedidas por o Estado, nós non perdemos ninguna, ganámolas todas, pois débese ás empresas, non lle debemos nada, aparte de ter concesións públicas caducadas, e iso o que provoca, sin duda ninguna, é unha falta de credibilidade na xestión, polo menos económica, non? E iso é o que podo decir, así que a min, desde logo, non me parece oportuno nin bo para o noso Concello de Ourense, o Concello de Ourense, ou ese Concello que aglutina un de cada 3 ourensáns, efectivamente, esta xestión económica que carece de rumbo, de planificación, de rigor e de responsabilidade. E aquí, en lugar de ir dando conta de actuacións, saltamos de problema en problema. Sí. Tamén xa en un apartado máis político, creo que o día 9 temos xa esa romería do Partido Popular,
Quería saber un pouco se nos podía explicar que vai a organizar o partido e se poderemos coñecer quizáis algún candidato xa de cara ao ciclo municipal. Bueno, vamos a ver, dúas cousas. Isto cambiamos a cara porque esta é unha romería, non é xa outro, iso é unha festa. Efectivamente, o que pretendemos facer o día 9, que o temos, creo que garantido, esperemos que o tempo tamén nos axude, pero dende logo a concurrencia sí, pois o que queremos é facer un acto de partido, un acto que acredite efectivamente o fortalecemento do partido, ben que non para, creo que obxectivamente non se para de traballar ou non paramos de traballar, nos estamos traballando a fondo para dar a mellor alternativa en todos os concellos, nos 92 concellos, e por eso a semana pasada celebrábamos unha xunta directiva diante do presidente autonómico comigo mismo a cabeza, donde anunciábamos a convocatoria de outros 3 novos congresos, anunciábamos 2 novas xestoras e seguimos traballando. O resultado é que a estas alturas, faltando un ano, hai 42 agrupacións locais renovadas. 42 agrupacións locais renovadas, tendo en conta que outras moitas das que faltan son agrupacións locais moi sólidas, con liderazgos moi sólidos, fundamentalmente onde gobernamos con alcaldes, pois estamos chegando a un grado de renovación moi importante. Romería do día 9. Pois a romería do día 9 obedece primeiro a un compromiso deste presidente provincial do Partido Popular de Ourense, que no seu programa electoral, e os programas están para cumplirse, aunque algún diga que non, pois pedíamos esa romería, igual que outras moitas cousas que levamos feito, interparlamentarias, e moitas cousas que levamos feito, dende logo, para cumplir con ese programa o que me presentei hai un ano, casi vai agora para 2 anos, non? Faltábanos eso e organizamos. O que pretende ser é un momento non un momento para proclamar candidatos, sinto defraudalo, pero aí nos van a proclamar candidatos. Aí o que se vai a facer é xuntar a toda a militancia, a todos os simpatizantes, é un acto incluso aberto, nós non temos nada que ocultar, nun sitio emblemático como é o Carballiño, nun sitio no que nós temos depositadas moitísimas esperanzas de crecemento do partido, para dar resolución a segunda poboación de Ourense detrás da capital, con casi 15.000 habitantes, e o facemos nun sitio emblemático como o Parque Municipal, para xuntar a militancia que lle gusta xuntar. Nós facemos a comida de Nadal, a cena de Nadal, que tamén xa fixo 2 edicións e na última se chegou a 700 persoas. É dicir, temos un partido que ten un músculo moi importante que necesita reunirse deste xeito para fortalecerse, para fortalecernos, para convivir e tamén para pasar un bo rato. Vai haber intervencións importantes, aí estará por suposto Alfonso Rueda, estará tamén o secretario xeral do partido, Miguel Tellado, estará o goberno galego en boa medida, e en definitiva, además de toda a cúpula provincial, lógicamente. E eu creo que vai ser un acto moi potente, están todos invitados, e ao mellor algunha noticia si quedamos, pero así a priori non vamos a anunciar candidatos, vale? Pero ao mellor intuyes algún, Si me permite, presidente, volviendo al tema del Concello, según los datos todos que salen, los políticos cuando se presentan tienen que presentar todos lo que tienen, si tienen pisos, tienen coches, todas las informaciones que están saliendo. Yo le quería pedir su opinión como presidente del Partido Popular de la Diputación, pero también como un ciudadano más de Ourense, cuando ve esas cosas, si le parece normal lo que pasa, lo que está pasando. Refiérese a falta de publicación del alcalde de Ourense, sí. Sí, correcto, sí. Vale, para que todo el mundo nos centremos. Bueno, a min vaya por diante de que cando un se dedica a gestión pública, obviamente, pues sabe que ten unha serie de, entre comillas, servidumes, non? É dicir, pues, entre outras cuestións, ser totalmente transparente con algúns aspectos que, pues, as persoas particulares non teñen por que serlo, sobre todo no tema dos ingresos, non? Pois eu traballo nunha empresa privada e teño que ser transparente con a Hacienda, pero desde logo os restos dos ciudadanos non importa o que gano eu. Sin embargo, se me presento, se eu estou de alcalde ou estou cunha dedicación nun concello, ou son presidente da Diputación, ou son, por suposto, alcalde de Ourense, sei que teña a obriga legal de decir os meus ingresos, explicar cada un diles. É dicir, a min me colgaron a declaración da Facenda, está colgada na páxina de aquí, a que lle fixen a Facenda, e todo o mundo pode saber exactamente o que teño e o que debo, e o fago sin ningún problema.
me guste máis ou menos, eu desde logo non teño nada que ocultar, que ao mellor a veces pode ser incluso excesivo, morboso, que se chegue a, sobre todo cando non hai ningún ingreso máis cos ingresos públicos, a moitos detalles. Bueno, pois é o que hai, pero é o que hai. Entón, eu non me cuestiono, non? Todas estas noticias que vamos sabendo, e sobre todo quizás incluso as dinámicas, porque aquí sabemos que, por exemplo, nós, se o teu soldo é X, aparece publicado, sabes, cando aprobas os orzamentos xa sabes o que vai a cobrar o presidente, o que van a cobrar os que teñen dedicación, e xa sabes, e depois cando faz a declaración aparece eso, non hai outra historia, non hai máis que tú se aparecen que se tes ingresos os públicos, que se además tes ingresos particulares, que se despois nunhas declaracións aparecen uns bienes, noutra declaración aparecen outros. Evidentemente, eu iso creo que é moi delicado. E creo que é moi delicado porque, efectivamente, unha das cuestións que temos que facer dende os servidores públicos, obviamente, temos que ser exemplares, ou tratar de ser exemplares, por o menos. E non contribuir máis á desafección, á profunda desafección que a xente ten na política, e máis concretamente no Concello de Ourense. Se un fai unha encuesta, o grado de indecisos, o grado de persoas que non manifestan o seu voto no Concello de Ourense é moi superior ao que pasa na provincia e bastante superior ao que pasa en Galicia, o cual reflexa que efectivamente o clima non é o mellor, e non é o mellor probablemente porque hai conductas como esta en onde a xente duda, e creo que non hai por que dudar para nada dun servidor público, non hai que dudar para nada dos ingresos, nin hai que dudar para nada de se unha persoa ten algún tipo de outros ingresos, a opción de ter que pedir a compatibilidade ou non. Eu creo que non hai nada que fazer. En caso de duda, a favor sempre da transparencia. Que podo ter que dicilo ou non teño que dicilo? Bueno, pois mira, digo que total, por saberse, non vai a pasar nada cando hai dudas e cando non se sabe. E, por lo tanto, a mí non me gusta esa falta de transparencia, pero como ciudadano, como di usted, tamén como político, porque eu como político estou obligado e fago. Entón, a mí non me gusta se vostede quere que eu este obligado a dar hasta o último céntimo dos meus ingresos e outra xente non o diga. Non me gusta, pero como ciudadano teño dereito, evidentemente, a sabelo e que non haxa dudas, porque xa bastantes dudas hai que a clase política moitas veces para contribuir todavía máis a ela. E miren, unha reflexión: os políticos, igual que os ciudadanos, que as persoas non somos todos iguales. E o que fai moitas veces estas conductas de desafección da política, que cando eu, por exemplo, agora fago unha reflexión aquí diante de vostedes, cando unha persoa, as persoas que nos dedicamos á política, a verdade é que cada día o poñen máis difícil, sobre todo se tes unha boa posición particular, porque tes que dar conta de todo, tes limitacións de ingresos, tes todo tipo de fiscalización, que a mí non me parece mal, sobre todo cando non faz ninguna cousa extraña, non hai ningún problema, pero non toda a xente é así, e cando a veces agora eu que estou buscando ou que estou intentando buscar as mellores alternativas en todos os concellos, hai moitos concellos onde encontras unha persoa que todo o mundo che di é adecuada, é do partido, pero non me fales de política. Eu axúdote o que queiras, pero non vou a ir nunha lista. Alguna cousa máis? Non? Bueno, xa falamos bastante. Moitas gracias.